11 damas atrevidas camiñaron ata Fez. Unha perdese nos contos, non quedaron máis que 10. 10, só nos quedan 10. 10, só nos quedan 10. Grandes damas atrevidas foron ao deserto en coche. Unha metese nun bache, non quedaron máis que 9. 9, só nos quedan 9. 9, só nos quedan 9. 9 damas atrevidas foron a Moscú na moto. Unha patinou na neve, non quedaron máis que 8. 8, só nos quedan 8. 8, só nos quedan 8. 8 damas atrevidas van pasar o San Vicente. Ven o vento, leva unha, non quedaron máis que 7. 7, só nos quedan 7. 7, só nos quedan 7. 7 damas atrevidas chegan ata Monterrey. Unha queimase co sol, non quedaron máis que 6. 6, só nos quedan 6. 6, só nos quedan 6. Van 6 damas atrevidas, cruzan toda Australia a brincos. Unha cambia de canguro, non quedaron máis que 5. 5, só nos quedan 5. 5, só nos quedan 5.